As novas tecnoloxías son unha ferramenta clave para o fomento do turismo. A Mancomunidade do Salnés quere botar man delas para potenciar que todo aquel que nos visite obteña a información que desexa. Por iso, o ente comarcal está a traballar nun proxecto de implantación de códigos QR en centros de espazos públicos dos distintos concellos da comarca, aproveitando sinais xa instalados. Vamos a diseñar unhas pegatinas que teñan o QR, pois cunha aí de información, e cando achegas a señal vas a ver, igual que vemos este QR aquí, a xente identifica os QR, xa sabe que son accesos a información digitalizada. Na Mancomunidade queren poñer en marcha o proxecto ao longo deste ano. Avanzaron na presentación destes renovados paneis de información turística que xa dispoñen dos códigos QR con toda a información da comarca a disposición dos visitantes. Se pode acceder aos recursos turísticos da nosa comarca, non? Se pode obter información en tres idiomas, se pode saber que recursos turísticos temos na nosa comarca e ademais incluso hai audioguías, como dicía antes, e se pode incluso filtrar, non? Facer unha filtración e saber buscar as fotografías do recurso turístico, o preto que está ou o que hai preto dese recurso, non? Os paneis inclúen tamén códigos QR específicos da ruta do Pai Sarmiento e da variante espiritual, uns itinerarios, por certo, que in situ contan tamén con este tipo de ferramentas. O último que fixemos de colocar QRs foi en toda a variante espiritual. Renovamos a sinalización e aí nos puntos clave colocáronse accesos QR que lle permiten ubicarse, é dicir, a persoa que ao mellor se está perdendo accede directamente xa ao mapa e sabe exactamente onde está, en que altura da ruta. A Mancomunidade do Salnés ven empregando os códigos QR xa dende o ano 2012.